O Club de Tenis Pontevedra e o Casino Mercantil e Industrial únense para colaborar na organización do Campeonato Galego Infantil e Júnior, ademais do primeiro torneo Babolata Alevín e Cadete, dúas competicións que comezarán o día 1 de marzo e que rematarán o día 10, e que converterán a Boa Vila na capital do tenis galego. Creemos y vamos a seguir luchando para que Pontevedra pueda seguir disfrutando del tenis, tanto Benjamín, Alevín, cadete como veteranos, y que sigamos siendo una referencia en Galicia y fuera de Galicia. Estamos encantados y muy orgullosos de poder coordinar con la Federación Gallega y con el Casino Mercantil este torneo que va a traer, como ya se ha comentado, más de 350 personas a nuestra ciudad. Viva el tenis y viva Pontevedra, y gracias a la Federación Gallega de Tenis y gracias al Concello de Pontevedra por la colaboración extrema que estamos recibiendo por parte de ellos. Ademais, este é o primeiro evento da Federación Galega de Tenis no que dous clubs colaboran na organización. Queremos implicar todos os esforzos a prol do tenis, e todos os esforzos é que todo o mundo tire na mesma dirección. Para tirar todo o mundo na mesma dirección, o mellor que podemos facer é facer sociedade, facer esforzos colaborativos. En total hai máis de 360 inscritos, están programados máis de 150 partidos. A organización está segura de que este será unha experiencia moi positiva para os clubs e esperan que sexa todo un éxito. Sabemos de que o tenis base, o tenis todo este de alevín, cadete, juvenil, todo isto, temos que seguir fomentándolo, seguir tratando de sacar persoas que, disfruten, que practiquen, e que é importante o deporte para todos. Durante a primeira fin de semana celebraránse as fases previas, e na segunda, semifinais e as finais. En canto a horarios, venres solamente se xogará pola tarde e durante a fin de semana comezarase ás 10 da mañá e rematarase sobre as 9 da noite.